Estimadísimos, hoy vamos a falar de por qué moitas veces comemos menos, diminuímos as cantidades e non perdemos peso ou perdemos un pouco e depois paramos. O perder peso é moito máis complexo que un sumatorio de calorías ingeridas e calorías gastas, porque cando nos mudamos a alimentación e comemos menos e comemos até adecuadamente, moitas veces o noso organismo disminuye tamén a súa capacidade de quemar. O noso metabolismo disminuye al disminuir la dieta e se adapta ás novas necesidades, e nós efectivamente comemos menos e bloqueamos la pérdida de peso. Para eso é importante que la alimentación tenga las proteínas suficientes para poder activar o organismo e, sobre todo, o exercicio físico suficiente. Nós temos que meter exercicio físico diario si queremos desbloquear esa perda de peso. O sea, ese diario va a facer que o metabolismo basal aumente e gastemos máis calorías hora mismo cando estamos a dormir. Teña un fantástico fin de semana.